O xurado do Premio Internacional de Investigación Oncológica Científica e Técnica Ramiro Carregal, Fundación da Rosaleda, anunciou a convocatoria de que será xa a cuarta edición do galardón que pretende servir de axuda aos que dedican todos os seus esforzos a vencer o cancro. O prazo de presentación de candidaturas estará aberto ata o día 27 de febreiro do ano 2015, ás 12 da noite. Poderánse presentar por correo electrónico a dirección prensa arroba fundaciónlarosaleda.org en manda a recepción do Hospital da Rosaleda de Santiago ou por correo certificado ao apartado de Correos 50 de Santiago ou a dirección de Fundación Calle Santiago León de Caracas 1 código postal 15701 de Santiago de Compostela poden presentarse ao Premio de Investigación Oncológica Profesionais que desenvolvan a súa actividade en centros de investigación ou sanitarios, públicos ou privados de calquera parte do mundo. As propostas serán formuladas por institucións públicas e privadas, fundacións, asociacións, colexios profesionais, etc. Vinculados á investigación oncológica e non poderá solicitarse o premio para un mesmo ou para os grupos ou entidades a quen se represente. O fallo do xurado darase a coñecer a partir do próximo 23 de marzo. En a primavera entregarase o galardón ao gañador nun acto solemne que presenta preside sempre o presidente da xunta. As bases completas do premio están disponibles na página web da Fundación www.fundacionlarosaleda.org no apartado Descargas en Actividades Premios.